Estes fallos prodúcense por unanimidade. Pode un membro do xurado estar en Inglaterra que nos vai chegar a súa votación. Pode outro estar ausente, como en este caso nos chegou a votación desde Lugo, e podemos os demais estar presentes en Paradela. Pero prácticamente sempre o premio é por unanimidade. Tal é, digamos, a calidad ostensible dos premiados que nos obliga a que o resultado sexa unanimidade total. Como unanimidade total foi diante do asombroso traballo titulado Camiñantes Nocturnos de Bulú, do que o autor Xosé Manuel do Pazo Mella de Vedra a Coruña. Pedimoslle que nos lea unha declaración. Boas noites. Desgraciadamente, a historia que se conta neste conto é moito máis suave que a realidade na que se basea. A estes horas, neste mesmo momento, e como todas as noites, moitas nenas e moitos nenos de Uganda están camiñando desde a súa aldea ata un refugio seguro. Tratan de escapar da barbarie do chamado Exército de Resistencia. Este grupo sanguinario aproveita a noite para secuestrar a nenas e a nenos. Lévaos para os seus campamentos e convérteos en soldados. Para iso, emprega unha manipulación psicolóxica que inclúe ameazas, torturas e terribles mutilacións. Pamela, a protagonista deste conto, foi unha desas nenas. O que imos a ler a continuación non é o peor que lle pasou na súa vida. Pamela e Kitsa, como todos os seráns, xa se despediran da nai e collín o camiño para o refugio de Bulú. Eran 2 horas de andaina polas imprecisas sendas da sabana. Pero nin eles, nin ningún neno, quería quedar na aldea. A noite amparaba os guerreiros do Exército de Resistencia, que podían arrasar inesperadamente calquera aldea e levar a traizón a todos os nenos. Quedar na aldea era arriscado. Mellor estar experto ou escapar para o refugio. Así é que a sabana enchíase de centos de camiñantes nocturnos. O exército de Joseph Kony sabe perfectamente. Pamela e Kitsa collen o camiño que descubriron hai unhas noites. Parecelles que ir cos outros rapaces da aldea pode resultar un pouco arriscado. Son demasiados e demasiado ruidosos. Presas fáciles. O novo camiño fai que teñen que andar 2 ou 3 kilómetros máis, pero seguramente paga a pena. Esta noite parece que a claridade dun firmamento despexado gañalle a partida ás ondas. Os arbustos e as petadas de erva alta espalladas pola chaira vístense dun anil intenso. O que teñen que facer Pamela e Kitsa consiste en desprazarse cautelosamente, indo de arbusto en arbusto, aproveitando a densidade da maleza para ocultarse. O único problema é a noite tan clara. Todo vai ben, ata que, dun momento para outro, Pamela cae. Kitsa non comprende o que pasa. Vai xusto detrás dela e naquel momento andaban lentamente sen obstáculos. Pero acaba de escoitar o zonir agudo dun repentino tremer no aire. Agáchase para erguer a Pamela. Pamela comeza a laiarse. Kitsa sente ao lonxe un estrondo indefinible. Continúa erguendo a Pamela, pero Pamela esvaécese entre as mans. Levanta a cabeza, mira ao lonxe e ve varios fachos prendidos que se achegan velozmente cara a eles. Xa non hai moito que facer. O exército de resistencia do señor dera con eles. Mentre os atan cunha corda á cintura, Kitsa ve a perna dereita de Pamela enchoupada de sangue. Non é capaz de manterse de pé e non fai máis que laiarse. E Kitsa sabe que agora comeza outro longo camiño, o que os ia levar da sabana á tolemia da selva. Os seus secuestradores son 6 mozos de non máis de 20 anos. Berran histericamente. Conseguiron atrapar a 2 nenos, como a quen atrapa a un par de coellos. Kitsa non coñece a ninguén que se metera na selva. Pouco falta para que agora o fagan Pamela e ele.
sabe que varios nenos das aldeas de Acholi foron secuestrados, pero nunca máis se volveu saber deles. Non sería extraño que algúns dos seus secuestradores fose fillo de algún veciño. Un dos soldados colleu a Pamela e leva ás costas. Puxéronlle un cacho da súa propia saia envolvendo a ferida da perna. A bala tronzáralle o músculo. Pamela non deixa de chorar. O camiño para a selva non existe. Hai que construílo a cada momento. Kitsa ve como ata os soldados se mostran indecisos e discuten. Ningún sabe con exactitude cal é o mellor lugar para abrir unha senda. Tampouco a selva existe. É un magma vegetal tan indefinido que non vai adquirindo unha esencia mensurable para os humanos ata que uns machetazos lle dan forma recoñecible, expurgando mínimamente o caos. E existe aínda menos se un penetra nela, non morrer da noite. Kitsa observa a un lado e a outro a tola desmesura da vegetación que os fai correr a ele e a Pamela, como xa devorou aos seus secuestradores. Non é fácil sair indemne da tolema. Despois de varias horas de camiño, chegan ao corazón das terras. O día xa abrira, pero a selva impón a súa dimensión sombría. O campamento do exército de resistencia é dunha simpleza asombrosa. Son uns paus de madeira da propia selva suxeitando uns teitos deformes feitos con lonas ou con follas. Están espallados nunha imprecisa porción de selva. Baixo esas tendas de campaña hai nenos e xoves, moitos deles suxeitando uns fusis tan grandes como o seu corpo. Todos os miran pasar e algúns rinse do guerreiro que carga con Pamela. Pamela vai case desmaiada e xa nin siquera chora. O olor é a pólvora e a carne. Kitsa entrevé ao fondo, no escaso horizonte que permitía a vegetación, primeiro unha ventana, logo unha porta e finalmente unha caseta enteira. Diríxense cara a ela. Non era difícil adiviñar que ali estaba Joseph Kony. Defenden a caseta varios nenos armados que, cando os ven chegar, abandonan caóticamente as súas posicións para chegarse a Kitsa, Pamela e os seus secuestradores. Un deles, rindo pese a ter os beizos mutilados, fai unha extraña manobra coa boca para cuspirlle a Kitsa na cara. Avisado ao xefe, traemos de a diversión do almorzo. Un dos nenos entra na caseta. Ao pouco, saen rindo dous militares duns 20 ou 25 anos. O tempo detense un par de minutos. Non pasa nada. Os secuestradores xa non miran a Kitsa e a Pamela. Limítanse a agarrar con forza as cordas coas que os levan. Entón, sae ata o marco da porta un home. Non debera impresionar a ninguén, pero ten unha voz lenta. Ten que ser Joseph Kony. Escoiteiros, eu non me divirto. Eu só traballo no nome do noso Señor. E así deberíades facer vos. Pasa revista coa mirada a todos os militares que o rodean. Os seus ollos son dúas esferas dunha brancura copiosa. Medra un silencio desacougante. Kony saca un coitelo do cinto. Destende os tres chanzos e camiña cara a Kitsa e Pamela, sempre co coitelo na man. Alguén lle di que son irmáns. Primeiro, achégase a Pamela, que está tirada no chan. Apálpalle a perna ferida. Achega o coitelo á perna e emprega o seu fío para rasparlle con delicadeza a sangue estiñada. Logo, coa punta do coitelo, remexe no furado feito pola bala. Pamela recobra a conciencia e volve a hallarse desesperadamente. Kony emite o seu diagnóstico. A perniña está esfolada. Non servirá para andar, pero podo facer que todo o corpo podrece. Menos mal que eu teño remedio. Kony incorpórase con gravidade. Traédeme o machado. Kony achégase agora a Kitsa e fálalle con voz agarimosa.
o noso Señor precisa vos guerreiros. E agora quere darche a oportunidade de que o sirvas. Tes que demostrarlle que és un bo guerreiro e tes que darlle as grazas. Que és capaz de facer ti polo noso Señor? Cases en que Quitsa se dese conta, o machado está agora nas súas mans. A túa vida vale, as perniñas da túa irmá xa non. Todos os meus guerreiros están apuntándote cos seus fusís. Demóstrame que mereces ser como eles. Moitas gracias. Este traballo gañador, como mínimo, ten que ser calificado de tremendo, está íntegro no libriño do certamen deste ano.